responde por omisión e a día de hoxe hai sumarios xudiciais que imputan en asuntos de financiamento ilícito a dirixentes do seu partido nas 4 provincias galegas e en varias comunidades autónomas. Vostede está cercado por escándalos de financiamento ilegal que permite, tolera ou disculpa. É consciente de que o están situando no centro dunha trama que debe explicar. Veixamos a cruda realidade. 4 datos da última semana, señor Feijóo. Primeiro, evolución catastrófica da poboación, os peores datos de España. Vostede leva 6 anos falando de política demográfica sen ningunha iniciativa concreta. Segundo, produción industrial. Semana pasada estamos a cola de España. Vostede falando da empresa virtual mentras pecha a empresa real. Terceiro, PDR, 900 millóns de euros cuestionados en Bruselas. Oiga, está ben facerse fotos nos congresos dos agricultores, pero todavía é mellor dialogar con eles, evitar as multas de Bruselas e non perseguilos judicialmente de xeito temerario. Cuarta nova, sector naval, mínimo histórico de carga de traballo, datos de industria. Hai 2 anos vostede prometeu Pemex como un maná de 247 millóns de investimento, moitos barcos e 2.500 empregos. A realidade, barco e medio. Vostede dixo que Pemex construiría a base logística do porto exterior da Coruña, iba a ser Rotterdam, cun investimento directo de 70 millóns de dólares. A realidade a día de hoxe é 0 euros de investimento e Pemex anunciando que abandona ese proxecto. Por certo, señor Feijóo, que pintaba nas negociacións con Pemex o seu particular pequeno Nicolás, o conseguidor? A quen representaba? A vostede, ao conselleiro, a terceiros? Se non se lle coñece unha cualificación empresarial ou industrial especial, cal era o seu papel? Señor Feijóo, non nos interesa a súa vida privada. Pregúntolle por quen no seu nome actúa de correveidile, testaferro ou comisionista en asuntos oficiais. O seu silencio encubridor non impide que persoas tamén enganadas por vostede e coñecedoras da situación estén aportando información preocupante. Que nos pode dicir, señor presidente? Moitas grazas. Ten a palabra o presidente da Xunta. Señora presidenta, señorías, señor Méndez, agradézolle ese mensaxe de solidaridade ás familias de Boiro, así como ao resto das familias que podan ter e que tiveron accidentes con resultado de desaparecidos e definitivamente moitos casos de morte nas rías e nos barcos de pabellón galego. Señoría, simplemente, como vostede comprenderá, non sei de que me pregunta, pero sí, como é natural, vou intentar facer un análise da situación. Fala vostede da situación poblacional de Galicia. Este goberno é o primer goberno da Xunta de Galicia que aproba un plan demográfico, co voto en contra súa e nin siquera coas súas aportacións. Acaba de coñecerse os movementos poblacionais, os movementos de emigración, este semestre do ano 2014. A población galega en migración estranxeiro representa, no último semestre, o 0,18%. En España, máis do doble, o 0,44%. Se se refire vostede aos mozos, en Galicia saíron de Galicia o 0,4%. En España, máis do doble, o 0,9%. Quere dicirse, señoría, que neste último semestre, se quere vostede coller, en Galicia é a segunda comunidade autónoma con menos movementos migratorios, tanto poblacional total como mozos. Se quere comparar o período total da recesión económica, en Galicia entrou máis xente da que saliu dende o ano 2008. Comprenderá, señoría, que non sei a que se refire vostede. Cando me fala de industria, a que tipo de industria se refire, señoría? Todavía o Partido Socialista Obreiro Español non acepta o éxito sin precedentes da industria da automoción galega. E todavía non acepta que conseguimos un contrato para os próximos 10 anos na industria da automoción galega. Cando me fala, señoría, do naval, señoría, se refire á súa época ou a esta época. Na súa época quebraban os asteleiros galegos.
Na súa época e nas súas filas estaba o veto á construción naval en Galicia e en España, o tax lease. Agora, o tax lease está refrendado polas autoridades xurisdicionais europeas. Onte coñecíamos un novo asteleiro galego que consigue un contrato de 130 millóns de euros en Argelia. Onte tamén coñecíamos que outro asteleiro galego consigue iniciar un novo contrato con Perú que vai a dar traballo este e os que ten confirmados durante 3 anos de forma consecutiva, ambos os dous na ría de Vigo. Señoría, exactamente de que me fala? Quere volver a manchar a negociación de Pemex? Estou acostumbrado, señoría. Fixeron toda unha campaña electoral baseada en que os contratos de Pemex eran falsos. Agora, unha nova inxuria ou unha nova insidia. Señoría, me dá a sensación de que non teñen vostedes remedio. Cando vostedes estaban no goberno, os asteleiros quebraban e agora teñen carga de traballo. Cando estaban no goberno, a industria da automoción non tiña contratos e agora ten contratos para os próximos 10 anos. Señoría, de que Galicia se refire? Da Galicia da crise económica ou da Galicia que entre todos está saindo desa crise con recuperación? Moitas grazas, señoría. Réplica do señor Méndez Romeu. Claro que estamos encantados, señor presidente, de que a Citroën lle vaya ben, porque é un dos dous principais motores industriais de Galicia. Como se atreve vostede a poñer siquiera eso en dúbida? Que nos quere decir? Que nos quere decir? Que Citroën funciona polas xestións de vostede? Teña un pouco de sentido común, señor Feijóo, un pouco de sentido común. E non nos parece mal que o inviten a facerse as fotos, pero tamén temos que decir dende aquí que o modelo industrial que vostedes están impulsando obliga a que os traballadores teñan que ceder nos seus salarios, na súa retribución e nos seus dereitos laborais para poder manter en funcionamento as plantas industriais. Señor presidente, pregúntolle polas súas promesas incumplidas. Como pode vostede presumir de que nos vai ben demográficamente cando cada día perdemos 50 habitantes e estamos a cola de España en crecemento? No indicador que queira, lea os datos do INE. Que me está dicindo de Pemex se vostede, e están aquí os datos na hemeroteca, prometeu 14 remolcadores e hai 1,5? Que me conta vostede de Pemex cando o Porto da Coruña está invitando aos empresarios a facerse cargo dun proxecto que xa non vai a funcionar? Señor Feijóo, vostede ten moito que tapar en asuntos que xa vexo que non quere contestar e moi pouco que decir sobre outros asuntos dos que acaba de falar. Vostede enganou aos grandes empresarios solventes na operación de Nova Galicia Banco cunha auditoría tramposa e secreta que vostede enseñou. Os grandes empresarios os que crean emprego enganados e os empresarios deshonestos primados co financiamento do IGAPE. E mentras as empresas normais permanentemente boicoteadas con procedimentos eternos. Leo a lista: Alimentos Lácteos, Laboratorios Nupel, Palacio de Sober, Ferrol Container, Procesoil, as tramas dos directivos do IGAPE e onde aparecen tantos dirixentes do seu partido. Señor presidente, quere falar dos indicadores sociais? Último informe de FOESA, 600.000 galegos en risco de pobreza ou exclusión, tantos como a totalidade das provincias de Lugo e Ourense. Pero, señor Feijóo, teña un pouco de humildade, fale dos problemas que afecten as persoas e, sobre todo, non poña en dúbida o mérito dos traballadores que son os que están facendo posible que as empresas poidan seguir a funcionar, non a política industrial de vostede. Réplica do presidente da Xunta. Moitas gracias, señora presidenta. Señoría, é cando menos vostede un persoeiro interesante. En primer lugar, me dice que o de Citroën nós non temos nada que ver. E, sin embargo, se o naval non ten contratos, é culpa do goberno. É cando menos sorprendente o seu razonamento, señoría. Sobre o sector da automoción, me remito ás palabras pronunciadas polos directivos de Peugeot Citroën. Eles souberon valorar o papel da Xunta durante todo este proceso. Eles. E, polo tanto, me remito ás súas palabras. Sobre o sector naval e o sector Pemex, pregúntelle, no que se refiere aos remolcadores, a Armón
e a Freire. Si están facendo en colaboración cos asteleiros mexicanos, os remolcadores e os buquetanques e os buques de baixo calado. Como é natural, vostede todavía non sabe que hai 1.300 millóns de euros en contratos no sector naval. 1.300 millóns de euros en total. Hai xente que cree que Armón é un asteleiro que non está en Galicia, está na ría de Vigo. Coméntello para que teña información axeitada. Señoría, cando agora me imputa tamén o número de falecidos en Galicia, pois, si quere, tamén o asumo. Pero o problema da población galega é o problema do envellecemento da población e do número de persoas que por idade van desaparecendo do censo poblacional. Se agora tamén é culpa do Partido Popular, pois lamentablemente tamén teremos que aceptar esa culpa. Por certo, alégrome moito que defenda vostede os empresarios que investiron en Nova Galicia Banco. Alégrome moito. É unha nova técnica da socialdemocracia. Dende logo nós os estamos defendendo porque foron enganados. Simplemente. E o dixemos dende o primeiro minuto. Agora ben, se vostede tamén se suma, que ven, señorías, que non se percataran que o gobernador do Banco de España nomeado polo Partido Socialista foi un desastre para o sistema financeiro español. Un verdadeiro desastre, señorías. Un verdadeiro desastre. Mire, señoría, vostedes fixeron unha campaña electoral que fai 2 anos, baseada en que España sería rescatada, en que os flotéis non se farían en Galicia, en que habería que pagar as urxencias hospitalarias. Teño aquí todavía os seus datos do que tiñamos que pagar en sanidade. Agora, señoría, finalizou a campaña e levamos 2 anos. Cumprindo, señoría. O noso compromiso foi que España non fora rescatada e que Galicia se mantivera solvente e estamos cumprindo. O noso compromiso é conseguir carga de traballo aos asteleiros e estamos cumprindo. O noso compromiso era a viabilidade dos servizos públicos e estamos cumprindo. O noso compromiso era que os autónomos galegos tuveran unha lei e a teñen. O noso compromiso era que se incrementaran as exportacións e se incrementan. O noso compromiso era que os empregados públicos volvesen outra vez a conseguir a súa capacidade adquisitiva e vamos a destinarlle 350 millóns de euros aos salarios dos empregados públicos. O noso compromiso era que se pagaran menos impostos e se pagan menos impostos. O noso compromiso era pasar do paro ao emprego e creamos nos últimos 2 anos 30.000 postos de traballo. Comprenderá, señoría, que das cousas de Núpel e desas cousas llas deixo para o Partido Socialista Obreiro Español. Moitas grazas, señoría. Pregunta de don Francisco Jorquera Caselas, portavoz. Perdón, silencio, por favor. Pregunta de don Francisco Jorquera Caselas, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego.